Hola a todos. benvidos un día máis a Cotío, como xa sabedes o noso espazo de entrevistas en Badal Televisión. Hoxe está con nos Adolfo Nogueira, o voceiro da formación Espazo Común o Carballiño, para facer un repaso sobre o pleno do pasado Benres e tamén para falarnos de algunhas iniciativas que registrarán, por exemplo, hoxe no Concello. Que tal, Adolfo? Como estás? Benvido. Moitas gracias. Gracias a vos por venir. Bueno, como acabo de comentar, o pasado ben res o Concello, a Corporación celebraste o último pleno, e foi quizáis un pouco máis curto por esta nova regulación. Como valorades este funcionamento? Ben, está por ver, ainda hai cousas que estamos afinando, ainda houve moitas dúbidas sobre respecto a, a, ao funcionamento de certos acordos que temos. Uh -huh. Evidentemente se sirve para para facer os plenos máis áxiles e que se poidan tratar máis temas e que poidan coller máis preocupacións dos cidadáns, mellor, non? Eu creo que no fondo, aunque houve momentos que daba a sensación que non era ese o o mesmo goberno ten que intentar que os plenos sexan pois pois o, o que realmente son, non? A expresión máxima da democracia a nivel local. Lembremos que un pleno, da a circunstancia que no Carballiño hai maioría absoluta, polo tanto, é o mesmo, pero o pleno manda máis que o alcalde, é uh -huh. dicir, legalmente o pleno ten máis poder que o propio alcalde. Quer eh, quero dicir con isto que o que non podemos tentar eh, esconder os plenos, recurtalos, eh, limitar eh, a presencia de preocupacións dos cidadáns neles, non senón que o que hai que buscar é que precisamente con esta xilidade que se gaña con esta con este novo regulamento, pois pues, que poidan coller máis temas. O pleno do outro día foi moito máis curto do normal tamén é certo que se deron circunstancias extraordinarias, o grupo de goberno retirou uh -huh. un par de cuestións nos días previos, que fixeron que, que, que o, a orde do día fora máis lixeira. E, e tamén é certo que algo que viñamos demandando case dende o primeiro do mandato, non, que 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 non se daba e agora parece que se quer empezar a facer e creemos que vai ser moi productivo que o traballo previo, uh -huh. o traballo previo en Xunta de voceiros, o traballo previo en comisións informativas, que si sí serviu para que moitos temas xa chegaran debullados, chegaran tratados e chegaran incluso acordados algúns dos casos, non? E creemos que por esta parte si sí, si sí que un camiño que mellora o que había todo agora dentro de que, bueno, como digo, pues esa maioría absoluta permite o grupo de goberno facer e desfacer o seu antoxo. Uh -huh. Bueno, unha das mocións que presentaba des vos Espazo Común e que foi pois, bastante ben acollida polos demais grupos eh, foi ese, pois, digamos, aprazamento, facilitar ese pago de débedas eh, dos cidadáns que pois, agora había certos problemas. Como queda un pouco esa situación agora para os veciños que nos están escoitando? Bueno, eh, pois é moi sinxelo. Eh, nos esta preocupación nace de, de que moitos cidadáns do Carballiño, máis de de, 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 tres casos, nos chegan a comentar que teñen débedas polo co co concello por diferentes situacións, vehículos ou demais mm. e, e tal, é que eh, as condicións que lle pon o concello para un pago aprazado son inasumibles, mm. é dicir, para que te fagas unha idea, pois pues, persoas que cobran 600 euros, pois pues, a cota que lle sale no concello a pagar son 300 euros mensuais, o cal fai que non poidan facerlle fronte mm. e a pesares de ter intención de pagar, non poden. Entón, nos preparamos esta moción, nos plantexamos que se permita, como noutras administracións, dependendo, lóxicamente, das cantidades, das contidas, chegar ata os 60 meses, Eh, o alcalde fainos en xunta de voceiros e despois en comisión unha contraproposta na que eh, o máximo son 40 meses pero en calquera caso eh, nas débedas ata, 40, ata 4.000 euros E nunca se pagarían máis de 100 euros ao mes, co cal máis ou menos se acumple o objetivo uh -huh. que nos, nos marcábamos que facilitar a esa xente que quere pagar que poida facelo. Evidentemente, no Carballón temos un problema grande. A día de hoxe hai casi cinco millóns e medio de encobrados por parte do Concello, algo que tennos que preocupar, non? porque no. vemos que se nos está subindo o IBI, vemos que nos suben todos os impostos do outra índole, e, e, e vemos que, pois, polo que parece, uns pagan e outros non. Entón, e, pois, de entrada, quen quere pagar hai que darlle facilidades, e despois hai que investigar que pasa con toda esa débeda, que a Meirán de parte dela, máis de 3 millóns, son dos últimos 4 ou 5 anos, co cal é un tema que efectivamente Eh, paga a pena estudar e paga a pena analizar detidamente. En calquera caso no caso concreto do que me preguntas, María, satisfacción por poder axudar, satisfacción uh -huh. porque unha nova proposta de Espazo Común eh, pensada para axudar e eh, mellorar a vida da veciñanza do Carbeño xa adiante e agora esperar que se cumpra que non sempre pasa, por desgracia. Uh -huh. E, bueno, outra moción que tamén pois, tivo bastante boa acollida, pois, presentada por varios grupos da oposición, era pois, esa crítica, esa preocupación o, posible pago de peaxes polas estradas coas que o Carballiño está bastante ben comunicadas, pois, sobre todo nos últimos anos. Eh, non sei, supoño que pois, quizáis agora ainda hai un pouco de dúbidas a pesar de que se dera ese acordo de toda a corporación. Non? Bueno, ben, eh, claro, evidentemente o Carballiño ten a forza que ten, non? É un este punto no que efectivamente levamos unha moción cada un de nós, na que compartíamos o espírito xeral, o Bloque Nacionalista Galego, o Espazo Común, que era o rexeitamento firme por parte de toda a corporación do Carballiño, a que se vayan a poñer peaxes nas autovías eh, é eh algo inaudito, é eh algo inaceptable porque eh, xa pagamos un montón de impostos cando botamos sí. gasolina, pagamos un montón de impostos cando mercamos un coche no imposto de matriculación, no imposto de circulación que pagamos anualmente, eh, por non falar de moitas outras cousas, non? entonces a carga fiscal que temos que soportar moitos mm. de nós xa é, é, é moi difícil de aturar e eu ponía un exemplo moi claro, é que coñezo ben, non? No pleno que é o meu propio, eu son autónomo e agora daqui en canto saia daqui, pois vou coller o coche e hoxe vou maurense, pero mañá vou a Vigo e todos mm. os días, ademais, a miña zona é prácticamente toda vencellada eh, a 52 Eh, a min esta broma, esta idea do goberno, pois pode me costar dor de 100 euros máis ao mes, que para un autónomo que xa paga 300 ao mes, eh, que paga os impostos que paga, que xa teño que pagar na gasolina, toda a gasolina que gasto e tal, pois é eh, un cravo máis no ataúde, non? Xa, unha situación, a situación económica é moi complicada, por non falar de como poden estar os transportistas, os estudantes, e eu poñeo o exemplo de que no fondo, aínda que pareza que afecta por igual a todo o territorio, non? Isto sirve, pois, por exemplo, para que unha persoa, eh, como a min, non? Non vai ser o meu caso, por suposto, pero que teño que ir case todas as semanas tres, catro veces a Vigo, uh -huh. pois pues me vai acabar saindo máis rentable comprarme un piso, o sea, alugar un piso, ou sí, mercar un piso ali e quedarme uh -huh. a vivir en Vigo. Sí. E vir un día ou dous a semana hacia Ourense traballar, porque a miña zona principal é ali, pero que para un estudante o mesmo. Uh -huh. Xente que poida ir, ir e vir dúas ou tres veces a semana, é moito máis rendible, é moito máis razoable, a final, acabarse quedando en Vigo. O Co cocal é pues, un elemento máis que nos leva a despoboación e ao abandono, por moito que se nos conten milongas do interior e das zonas rurais hai mil plans para a España vaciada e estas cousas, mm. pero ningún é certo, todos son teóricos. Eu pregunto, e, bueno, pois, pues, señor ministro, eh, se vostede, ministro socialista, quere poñer peaxe as autovías, que alternativas temos? Meternos todos as nacionais que están nun estado deplorable, como se puido comprobar cando estuvo pechado o túnel da Cañiza, eh, o transporte público, dende logo, non, porque este mesmo ministro quitou nos trens, Os buses, hoxe en día, poño o exemplo de Vigo, porque é moi, pero serviría casi calquera cidade. Sí. A Vigo non hai unha soa maneira de ir tamente dendo Carballiño, nin por tren, nin por autobús. Non hai unha sola liña que enlace o Carballiño con Vigo. Creo que non hai moito máis que dicir, non? Eu apelei neste caso moito a que, bueno, hai varios membros do Partido Socialista, pois, por exemplo, o alcalde Fumega está no núcleo duro na Executiva Nacional Galega de Gonzalo Caballero do Partido Socialista, que non esquezamos que, que promove isto. Eh, Diego Fernández está no Grupo Provincial da Deputación, están en cargos importantes dentro das súas estructuras políticas, e o que lle demandamos a parte xa de que queda claro o rexeitamento por, por parte de toda a corporación e que fagan chegar uh -huh. a onde teñen que facer dentro do seu propio partido, que non imos calar e que o Carballiño se vaya a movilizar, agardo que moitos outros sitios. Porque comentábamos antes de empezar que estamos tendo un problema, que xámonos moito suba da, da luz, que xámonos dos peaxes, pero realmente non está a ver unha movilización social acorde con esas decisións. Así como noutros países, cando se toman decisións, xa desta de índole que, que, que afectan ao peto dunha sociedade xa moi castigada, pois pues reaccionase. Aquí sí. non, aquí parece que con eh, poñer dous memes no Facebook, e eh, con facer broma delo, e eh, despois pagar a fin de mes parece que nos vale. E eh, creo que eso é contraproducente para o futuro da nosa sociedade. Si, sí, pois pues, quizáis en outros moi próximos a nosa é moito máis a rúa para reivindicar o que nos toca tan de, de preto, non? De entrada, eu moléstame moito que sexa un partido supostamente progresista, supostamente socialista, o que propón este tipo de medidas, porque, como digo, eh, está moi ben, cando se di en campaña, imos subir os impostos aos ricos, pero non imos subir as clases medias e baixas. Se me subes a luz, eh, aí a luz non distingue de pobres e ricos, no. ao contrario. Eh, se me cobras polas autovías, pois pues, máis ou menos o mesmo, sí. non? Non, non? Non é fiscalidade progresiva que se nos prometeu, entonces como digo, eh, Pues esa sociedad tiene que reaccionar y hay que pedirle al Partido Socialista que realmente haga políticas socialistas. Eu creo que puedo presumir de, de, de saber cómo funciona internamente. ahí e que en ese partido hay gente que realmente tiene ideas uh -huh. eh, progresistas y e tiene compromisos progresistas. Por desgracia, no carbadeño, eh, prácticamente ningún. Eh, por lo que estamos viendo en otros ámbitos tampoco. Pero la gente que tiene que reaccionar y tiene que existir Yo gobierno que cumpla as promesas primero, porque no vale en campaña decir íbamos a abaratar a luz y e ahora encarecela, uh -huh. eh, por supuesto. eh, que se apliquen medidas xustas, medidas que non castiguen máis aos que xa estamos pasando peor. Uh -huh. e, bueno, en canto pois, a infraestructuras, un pouco bueno, en mellorar o Carballiño, esta semana eh, prevese que comece esa licitación da, das obras dentro, incluídas dentro do, do remanente, que pois, foi un pouco un tema bastante dialogado, sobre todo pois, polos grupos de oposición. Non? Bueno, dialogado non, nos fixemos monólogos, porque non nos chamou ninguén para falar, é dicir, non hubo diálogo de ningún tipo. O alcalde decidiu, faime moita gracia que en Ourense o secretario provincial, ademais, é amigo de Fumega, Rafael Villarino, critica a Jacome por facer unha proposta para gastar o remanente no que lle parece sin consultar coa oposición e aquí fixos igual, que Jacome non ten maioría ten tres concederes, bueno, o diálogo entendo que é diálogo igual en democracia non? Sí. outra cosa que despois os votos che cheguen e non necesites eh, o apoio dos outros grupos A nos, eh, como digo, pois non nos gustou a maneira en que se fixo, non eh, creemos que sexa o idóneo cepillarse directamente todo o remanente que tiña forrado o Concello do Carabeño destes derradeiros anos, uh -huh. tamén é certo, vamos ver en que se nota. Oxe, este ano, o ano 2021, estamos xa en xuño, uh -huh. o Concello do Carabeño ten un orzamento máis alto da súa historia. Ningún alcalde manexou 15 millóns nun ano, ningún. E Fumega ten a súa disposición este ano 15 millóns veremos cantas subvencións se perden e cantas non, non, pero a parte do que veña de fora, ¿de prácticamente 15 millóns de euros. Dá para facer moito, daba para darlle unha volta ao Carballiño. Agardemos que así sexa, eh, unha vez que non pudemos poñernos de acordo en no que creíamos que había que facer e eh, como xestionalo, agardemos que o que se está prometendo se cumpra, que sirva para algo, que se note no Carballiño, porque o Carballiño volvemos ao mismo, máis alá de asfalto e farolas, precisa proxectos de futuro, precisa algo que faga que os nosos fillos se poidan quedar aquí, algo que, que, que provoque efectivamente que non haxa que marcharse para poder seguir vivindo. Non? Eu vexo estes días con preocupación, e calquera que dé unha volta polo Carballiño pode percibilo, que hai un montón de locais comerciais pechados, e ainda está empezando o verán, que é, supostamente cando todo o mundo tenta aguantar, cando todo o mundo tenta, uh -huh. porque son as mellores épocas do ano. E va, va, vaias pola rúa que vaias, ves locais co cartelón de se aluga, tratais que fai pouquiño, locais uh -huh. que fai pouquiño tiña actividade. Eso debería facernos pensar, pero claro, temos un problema, temos un goberno que perdeu a subvención do Obradoiro este ano e o pasado, que perdeu a subvención do plan de emprego, que perdeu a subvención para cubrir o parque infantil dos 4 camiños, o sea, que perdeu máis de un millón de euros en subvencións da Xunta de Galicia, ah, pero están contentísimos porque nos deron a prova piloto das orquestas. E como imos ter unha orquesta en Espiñedo a próxima semana, pois pues, xa parece que isto é jauja. Eu como modelo de xestión non, non me gusta, non me parece al... A orquesta non sobra, o problema é o resto. Pero se parece que non é suficiente con poder ter a prova piloto da orquesta, ter unha pulpeira e esa é a gran noticia deste ano, pois non compartimos o modelo de, de, de ver o Carballiño, non compartimos a maneira en que queremos que o Carballiño se desenvolva de cara ao futuro. Non? E ese é o que espazo común e unha, unha e outra vez tenta por enriba da mesa Tamén é certo que moitas veces pois, bueno, nos vemos moi sós, porque aquí parece que o único partido que fai oposición e o único que de verdade lle di as cousas ao goberno, eh, pois como hai que decilas, non? Se non estás de acordo, hai que expresalo dentro, de, lóxicamente, de respeto, da educación e dos cauces da democracia, pero parece que estamos nosos. Eh, moitas das veces é a sensación que, que teño eu, que temos moitos, e que nos transmite moitísima xente na rúa. En calquera caso, nos, nin maioría absoluta, nin minoría absoluta, nin maioría absurda. Nos imos seguir facendo o que queremos, o que creemos, uh -huh. eh, eh, o que creemos que é mellor para o Carballiño, por suposto. Precisamente, bueno, dende esa labor de oposición, sabemos que pois, pues, agora queredes eh, respostas, pedir información ao Concello sobre esa privatización do, do Servizo Municipal de Xardinería, non? Sí, efectivamente, eh, pois pues unha máis, non? É dicir, unha falla de transparencia total, este é o goberno máis opaco da historia, con moita diferencia, eh, porque se agacha todo, é decir, tivemos unha xunta de voceiros, tivemos unha comisión, e a ninguén se nos dixo, ata que nos entramos no perfil, de verdad, que está ali, pero hai que entrar expresamente sí. na página web do Concello, no perfil do, do, contratista, e nos enteramos de que se estaba privatizando todo, todo, porque saen en dous procedimentos que non xa temos moitas dúbidas e vamos pedir información aos técnicos municipais porque se divide en dous, porque parece non un fraccionamento de contrato evidente, un fraccionamento de contrato, e cando tú colles uh -huh. eh, para sacar a concurso pois pues, a obra desta, desta habitación, e sacas a dereita primeiro e a esquerda despois. Uh -huh. Claro, eso permite xe saltarte certos procedimentos, porque sabedes que por cuantía claro. podelo facer dunha maneira ou doutra, canto menos cuantía máis liberdade ten uh -huh. o, o alcalde para contratar ou para facer o procedimento entonces bueno, que se sacaran unhas zonas a Veracruz, o Parque, non sei que, e por outro, o mantenimento integral das zonas verdes, a non xa nos parece sospeitoso. E despois que estamos convencidos que legalmente, como é un cambio de modelo na xestión dun servizo, legalmente tiña que pasar por pleno. Non se fixo nada isto, fixo en 15 días, polo procedimento máis abreviado posible e máis escuro posible. Así foi, que en algo no que se podían ter presentado moitas empresas, presentáronse só dúas, Eh, como digo, sospeitoso, sí. Por xa, creo que non vale a pena, a María, debatir os beneficios ou non beneficios da privatización ou de un servicio sexa público. Non? Eh, calquera día recuperaremos argumentos que deu o alcalde ou daquela, xefe da oposición Fumega, eh, para defender o público cando Marnotes privatizaba, que creo que estaba moi ben explicado, a pena, e que non sei por que cambiou tanto de opinión, pero, bueno, se fuera sonesto, pois sería un problema menor. O problema é que cambiou case en todo de opinión, de actitude, é de maneira de entender isto, pero bueno, como digo, cada un é libre de, el ten maioría absoluta e pode utilizarla como máis de conveña. E os veciños do Carballiño, pois dentro de dous anos terán que decidir se ese modelo lles parece ben ou lles parece mal. Inda falta moito para lá, quedañe moitos millós o señor Fumega por gastar aínda en obras, en farolas e demais, e vamos a ver se iso convence a veciñanza do Carballiño. Eu, como digo, creo que debíamos apostar por algo máis, pero... Sí. Bueno, pois eh, tamén imos a pasar agora a outra proposta. No pleno escoitábamos como a compañeira Erika Paz eh, falaba nese regulamento do nome de Rúas eh, pois dunha proposta que xa espazo como un fixera de adicarlle unha a María Teresa Miras Portugal, eh, pois un pouco un icono do Carballiño fora tamén a nivel España eh, pois tamén agora vemos que o Partido Popular se suma a esa proposta inicial vosa eh, pois a cambiar o nome, por exemplo, do IS número 1. Eh, tamén imagino que vos suma a esa iniciativa, non? Sí, por suposto, por suposto. Nos levábamos eh, pedindo que se fixera este regulamento para nomes de rúas e demais eh, preto de tres anos. Fora unha das primeiras propostas que fixo o Espazo Común fora a dicarlle unha rúa naquel momento a Alfonso González Badbuena, Tupino, uh -huh. un home que eu creo que no Carballiño todos uh -huh. lembramos con agarimo e todos lembramos con, con, con bueno, pois pues con añoranza, non? De, de a súa presencia en todos os eventos, en todos os actos, uh -huh. era un home comprometido ca, pues, ca cultura, a súa maneira, co seu barrio de flores, onde uh -huh. era un emblema, ele era quen organizaba o San Xoan, ele era quen uh -huh. organizaba, ou se non organizaba sempre estaba no medio de todo, non? Uh -huh. Non troido, non? era un clásico de Espiñedo, era unha persoa que realmente pois pues, merecía un pequeno recoñecemento en forma dunha rúa en, en, en no seu barrio de Flores. Eh despois tamén para nos consideramos, non, pois po, po, que son xente que reflexa o que é un pobo, non? Eses sí. eses persoeiros, esas persoas que uh -huh. que que, que, que desde a humildade, desde tal, Fan Carballiño non? É Chiquilín, sí. un traballador que botou pois preto de 40 anos traballando uh -huh. no concello, eh, además cun compromiso que, o sea, lá tivera moita máis xente, eh, uh -huh. pois creemos que tamén o merecía, evidentemente agora que se aprobou pois, para estrenar ese, ese regulamento e, e, ademais das dúas propostas, por suposto, que retomamos que é mellor que recoñecer a Teresa Miras Portugal e, pois, todo o que acabou saindo do Carballiño non? unha muller nada aquí que, que, que non temos tantas mulleres. Outro día a compañeira Érica facía un repaso para, para ver un pouquinho eh, nomes de rúas do Carballiño de mulleres, creo que contou Muy cinco. Poca, sí. Cinco, sí, creo lembrar que eran cinco. En todo o Carballiño non é moito, non é tendo un, pois un, un exemplo como este que, que recentemente, tristemente, nos deixou como de Teresa Miras que según me comentou a, a compañera Érica, foi a primeira muller en presidir unha real academia en España, saindo do Carballiño é que todo o reconhecemento é pouco, polo tanto, claro, se se lle quere poñer unha rúa, encantados que é o que nos proponíamos, se se lle quere poñer un novo instituto, como propongo o Partido Popular, estamos de acordo, e calquer outro reconhecemento, tamén o alcalde no pleno falou da medalla de ouro, calquer reconhecemento neste caso creemos que é certamente merecido. Bueno, pois esperemos que todas estas propostas cheguen ao Porto e pois estaremos pendientes tamén das novas iniciativas do vosso grupo. Aí estaremos, pois nestes próximos días reivindicaremos María que que publicar nun xornal que van sair as axudas ao comercio non é, non é publicalas porque Parece mentira, pero en xaneiro acordamos que se iban a modificar as bases das axudas COVID para os negocios despois do fracaso estrepitoso da primeira fase do ano pasado, estamos en xuño, non sabemos nada, máis que novas que aparecen no periódico repetidas unha e outra vez. Seguimos sin saber nada do bono comercio que se nos dixo que iba a haber en abril, xa unha fase, estamos en xuño, non se nos conta nada. E temos un problema no Carballiño, sin querer cargarse a máis as tintas e tal, que, que temos un goberno que cobra moito e rende pouco. Eh, sabemos as dificultades de gobernar sabemos as dificultades de sacar adiante certos procedimentos pero que non se poden ganar constantemente a ciudadanía con anuncios falsos con anuncios un outra e do mesmo ahora imos co Balneario, despois imos ca fabricado papel despois imos ca obra de non sei donde despois imos ca obra da Rúa Ourense e así metidos nun bucle no que realmente moi pouco se fai e moito se vende o Carbeñón necesita realidades, o Carbeñón non necesita conversas de barna que se convenza aos veciños de que todo é fantástico senón que necesita que a xente teña un lugar onde quedarse un pobo o que volte e sobre todo insisto que teña un proxecto de pobo de futuro que agora mesmo non se ve por ningun lado. Bueno, pois pues moitas grazas por estar con nós e bueno, seguiremos pendientes de toda esta actualidade. Gracias, Adolfo. Gracias a vos. E bueno, os nosos espectadores tamén moitas grazas por estar con nós. vemonos mañá de novo en A Cotio.